Ola, chámome Daiana e vos vou a ler este conto que titúlase A noite das mudanzas, en especial Ainara e Nicolás de primeiro. A noite das mudanzas. Granxeiro Leiro daba voltas e máis voltas na cama, pero non era quen de dormir. De súpeto caeu ao chan, pataplum, co castrazo decatouse de que se fora a deitar sen tomar o leite. Granxeiro Leiro ergueuse e saíu da casa, pensando nun vaso de leite quente. Foi muxir a vaca, pero cando chegou á corte levou unha boa sorpresa. No sitio da vaca estaba... O galo, galo, pero onde anda a vaca? Non che sei. Hoxe é a noite das mudanzas, dixo o galo, intentando facer uns cornos coa crista. Vai mirar no tellado. O mesmo está ali, agardando a que saia o sol para espetarnos. Convencido de que o galo non andaba moi ben da cabeza, Granxeiro Leiro saiu da corte e mirou para arriba pensando: e será certo que a vaca está no tellado? Buscou unha escada e subiu con xeito, pero alá no alto estaba... O porco. Porco, que fas aquí? Oink, oink. É que hoxe é a noite das mudanzas e a min tocoume no tellado. Non me veñas con contos, estou buscando a vaca. Sabes onde anda? Dixo o Granxeiro Leiro algo aporizado. Vai mirar na porqueira, roñou o cocho. O granxeiro baixou do tellado e foi á porqueira, pero ali non había ningunha vaca. Pozando na borcallada estaba... O burro. Burro, que pintas aquí? Non tiñas que estar no teu cortello. Sí, pero que hoxe é a noite das mudanzas. E aquí estáse de maravilla. Granxeiro Leiro botaba chispas e... Pódese saber onde anda a vaca? Vai mirar no meu cortello, seguro que está ali, dixo o burro pensando que aquela porcallada era mellor que a súa cama de palla. Granxeiro Leiro, coas zapatillas moi sucias, foi camiñando ao cortello do burro. Ao chegarse, escuitou un barullo tremendo. Subidas no valo do cortello, tentando acomodarse para dormir, estaban... As galiñas. Manda truco, pero é que ninguén sabe onde raios se metou a vaca, laiouse o Granxeiro Leiro perdendo a paciencia. As galiñas, todas a un tempo, catexaron. Hoxe é a noite das mudanzas. E unha batía as facendo un oco, dixo: vai mirar no galiñeiro. O granxeiro, resignado, deixou atrás as pitas, que volveron a subir unhas tras riba das outras, e foi cara ao galiñeiro, pero no galiñeiro estaba... O can. Tifón, estades todos tolos na granxa? Preguntou o granxeiro desesperado. É que hoxe é... Tentou contestar o can mentres chocaban os ovos. E dalle, sí, que é a noite das mudanzas. E ti non saberás por un casual onde anda a vaca ou... Pois non che sei, pero podes mirar no curro.
creo que as ovellas saíron. O granxeiro foi ao curro. Non atopou ningunha ovella ali, pero quen si estaba por fin era... a vaca. O granxeiro leiro púxose tan contento que se lle botou enriba e deulle un bico. Logo, Muxina tomou un vaso de leite e deixouna ali remoendo. O que non sabía o granxeiro era que na súa cama completamente dormidas esperábano 37 ovellas. Anda que tiña tanto sono que non lle importou, ademais, como era a noite das mudanzas. Ata a próxima.